Invitamos a vivir unha experiencia única no Trail dos Muiños, en Río Torto, onde cada paso che conecta coa natureza e cada subida pon a proba o teu espírito. Isto non é só unha carreira, é un desafío persoal. Unha viaxe por sendeiros salvaxes, montañas imponentes e paisaxes impresionantes, en todos os sentidos da palabra. Desde o primeiro quilómetro sentirás a enerxía da contorna, o cruxido da terra baixo os teus pés, o aire puro enchendo os pulmóns e a emoción de aventurarte por sendeiros que poucos se atreven a percorrer. Sexas un corredor experimentado ou esteas a buscar superar os teus límites por primeira vez, atoparás rutas deseñadas para desafiarte e motivarte. O noso trail combina deporte, aventura e comunidade. Organización coidada ao detalle, puntos de habituallamento estratégicos, sinalización clara e un ambiente que che empurrará a seguir, mesmo cando as pernas empecen a fallar. E ao cruzar a liña de meta, non che agarda só unha medalla. Agárdache a satisfacción de conquistar o teu propio límite. Atrévete a romper coa rutina. Ensucia as zapatillas. Descubre do que es capaz. Apúntate, prepárate e ven correr onde a natureza marca o ritmo. Río Torto agarda por ti.